O porto de Vilagarcía alcanzou o pasado ano o seu récord de mercadorías movidas superando 1,5 millón de toneladas. A pesar deste éxito, os estibadores non se acomodan e continúan investindo en melloras portuarias. A última adquisición da consignataria PIJ Carrasco é unha nova grúa que triplica a capacidade de carga das elevadoras actuais. Unha grúa de LHM 420 cunha capacidade de 124 toneladas que o que vai a permitir é consolidar e mellorar o servicio que estamos dando aos clientes actuales do porto, porque o que vai a permitir é ter unha maior rotación, que os barcos estén menos tempo no puerto e que poidan entrar e sair máis barcos dentro da mesma instalación. Entón, as perspectivas que temos para este ano son pois de consolidación e incluso de crecemento en certos tráficos. Esta reducción dos tempos das descargas permitirá que os buques aforren custos, o que aumentará a calidade do porto de Vilagarcía. Pois, home, en capacidade máis ou menos que a nosa grúa móvil que temos é o triple de capacidade. É moi difícil decir, depende de cada mercancía, en algunhas mercancías o incremento vai a ser realmente pois do triple, non? Nesta mercancía que temos aquí, o cuarzo, por exemplo, que estamos agora acopiando, pois o rendemento que estimamos é pasar de 500 toneladas por hora a 1500. Ademais, esta grúa ten un radio de 50 metros o que permite traballar con buques máis grandes. Xa non é a capacidade de 125 toneladas da propia grúa, senón o rango. Esta grúa anteriormente pois tiña un rango de 30 metros e agora esta ten un radio de 50. Eso que nos permite traballar barcos máis grandes coa mesma operatividade. Entón, pois, xa che digo, ao final o importante é mellorar en todos os sentidos, incluso na huella de carbono, en outras cousas, porque o que faz é reducir as emisións. O porto de Vilagarcía volveu a rexistrar este mes unhas cifras récord, superando nun 30% o movemento de materias con respecto a xaneiro de 2021. Este éxito é grazas ao traballo conxunto da entidade portuaria e das consignatarias. Se o porto de Vilagarcía o ano pasado pois tuvo máis de 1,5 millón de toneladas e foi un ano histórico, pois é gracias, evidentemente, ás empresas que traballan no porto de Vilagarcía. Se este mes foi un mes positivo, cun incremento con respecto ao ano anterior dun 40%, con máis de 136.000 toneladas, pois é gracias ao esforzo tamén, como digo, pois de todos os empresarios e fundamentalmente dos consignatarios que son os que traen pois estas mercancías a Vilagarcía. Estas cifras consolidan outro ano máis o crecemento do porto de Vilagarcía, uns datos que permiten tanto a presidencia do porto como as consignatarias ter unhas expectativas moi boas para este 2022.